con este tempo, bo día, nin as pitas libranse do estrés. Non se libran, aparte, coa humedade que hai prolongada de tantos días chovendo, están como a nós, estresadas e tristes. E tristes. Bueno, pois imos a facer hoxe, pois que estén un pouquiño máis contentas. Contanos, que temos que ter en conta estos días para que as pitas, pois eso, estén o máis cómodas posible? Hai que ter en conta é que necesitan un suelo que este o menos húmedo posible, non? Que teñen que pisar no sitio nas patas que estén húmedas para que non lle proliferen hongos, por exemplo, outras enfermedades. Entonces, pois, neste caso, poderíamos utilizar viruta, palla ou outro tipo de elemento. Para que este o máis sequiño posible, non? Exacto. Vale, Sí, pois entón vamos a facerlle aí, compañeiros, todos os que teñades pitas nas casas, pois o suelo é moi importante que non colla humidade, non? Sí, é super importante porque se poden estresar, entonces, ao estresarse, pois non van poñer ovos. Virutas ou palla? Viruta ou palla, sí. Calquer elemento que faga que o suelo este sequiño, para que elas non anden no húmedo. Esteban, outra cousa importante, claro, ademais levan confinadas, non hai luz estes días. Non hai luz ninguna, é moi importante a luz natural para a posta de ovos. Necesitamos que lle entre luz natural no galiñeiro e tamén que teña unha ventilación adecuada. Claro, para non favorecer esa humidade. Despois, o tema da alimentación. Sí, necesitamos un pienso alto en proteínas e tamén complementar con algún tipo de suplemento vitamínico, como pode ser este ou outro suplemento vitamínico. Isto que vai axudar é a posta de ovos. Claro, porque elas tamén están carentes de vitaminas estes días. Tamén, porque hazte conta que ao non sair fora, necesitan eses minerales que pican por fora, pois necesitan suplementalos con algún tipo de... Esteban, algún truquiño máis que se che ocorra? Sí, Aparte de que salga o sol. Hai que terlle, sobre todo, cousas para que non se estresen, como pois unha verdura colgada, un cubo con arena para que elas rasquen, cousas para que non se estresen, para favorecer. Pois xa vedes, compañeiros, boa alimentación, boa luz, intentar que o chan tamén este sequiño e o resultado, mirade como aquí Esteban lle funciona, porque Esteban, hai ovos. Hai ovos bastantes, todos os días. O sea que tomade nota dos consellos. Un biquiño, compañeiros.